Arredor de 1750, nas Rías Baixas, realizábase a pesca da sardiña en embarcacións como esta da Dorna Xeiteira. Hoxe, unha das moitas embarcacións tradicionais que está a ser recuperada no noso litoral. As artes de pesca que se empregaban eran consideradas de baixo rendemento, como a esta do xeito. Un feito vai cambiar a vida dos pescadores do noso litoral. A chegada de empresarios cataláns procedentes na súa maioría da Costa Brava e que serán coñecidos como os fomentadores. Eles van traer unha nova arte de pesca de orixe árabe enormemente eficaz, a coñecida como xávega, e unhas formas de produción que van chocar e alterar o noso mundo pesqueiro. Por que chegaron os cataláns a Galicia, preguntaránse? Pois, por varios motivos. Os cataláns empezaban a controlar o comercio do peixe no Levante. E ese comercio estaba en expansión e xeraba unha enorme demanda. Galicia era rica en caladoiros abundantes en peixe, e ademais aquí non houbo a visión para investir no sector productivo pesqueiro. Non só chegaron cataláns, tamén vascos e casteláns se asentaron nas nosas costas. Por exemplo, aquí, na illa de Sálvora, un castelán vai fundar a primeira industria de salga na nosa costa. Esta. A lancha volve de pesca. Non foi un bo día e as capturas escasean a bordo. Hai inquedanza entre os mariñeiros. Prácticamente todos levan desde nenos traballando no mar, e o único que os distingue son os sanos e as marcas deixadas polo traballo. Algúns teñen medo. Ao chegaren a terra deben facerlle fronte ao pago de débedas. Precisan cartos para devolver os préstamos que tiveron que pedir para arranxar as súas casas, e os que teñen aforrados non lles chegan. O futuro das súas familias depende dos cartos que lles correspondan pola pesca que levan a porto. Dous empresarios cataláns agardan a chegada das embarcacións. É temporada da sardiña e, como fan desde hai varios anos, desprázanse desde a costa catalá ata a ría de Pontevedra. Traen os seus barcos cheos de mercancías que venden nas súas propias tendas de coloniais e despois volven coas bodegas cheas de peixe. Neste tempo, algúns cataláns xa se instalaron permanentemente na costa galega, pero aínda é norma que cheguen pro inicio da campaña da sardiña e regresen a Cataluña ao remate. Como a todos os días, os fomentadores cataláns acompañan o traslado da pesca ata a súa fábrica de salga, situada preto do areal, na liña de costa. Está próximo o momento no que os cataláns queden plenamente asentados nunha sociedade pesqueira galega que van conseguir cambiar, introducindo sistemas e técnicas de producción que romperán cos métodos tradicionais de pesca galega. A chegada dos cataláns provocou tensións na sociedade galega e xurdiu un sentimento anticatalán. Non é de extrañar que a burguesía galega e os ilustrados alentasen a rebelión dos pescadores contra aquela situación e os invitasen a tirar a pesca feita con xávega ou a queimar as artes de pesca que estaban na praia. Esta é a maqueta dun bote empregado na xávega. Pero, que tiña a xávega que tanto irritaba aos ilustrados? A xávega era unha arte de pesca de arrastre que tiña gran tradición no Mediterráneo e que consistía nunha longa rede composta por un copo e dúas bandas que se arrastraban desde terra por medio de cabos moi longos. Introducírona os fomentadores cataláns e foi considerada polos pescadores galegos como unha arte de pesca depredadora que arrasaba o litoral. O ilustrado galego Xosé Cornides Saavedra, que vivía nesta casa da cidade bella coruñesa, atacou con dureza os fomentadores cataláns. Eses homes especuladores, coas súas operacións só dirixidas polo interese e espallándose en varias colonias de pescadores e traficantes pola costa, ocupando ata a máis pequena enseada, emprenden a ruína da súa pesca e trastornan o comercio dos seus naturais, deixándoos nunha situación precaria. Abusan da xentileza dos coitados pescadores, empeñándoos en contratos que causan a súa ruína, anticipándolles en viños e augardentes o valor do seu futuro traballo. Vician os seus costumes e fomentan a súa folganza. Así de contundente e directa era a posición de Cornides Saavedra nos tempos dos fomentadores cataláns. Pero, que foi dos pescadores da nosa historia ao chegar á terra?
Os nosos mariñeiros formaban parte da tripulación do barco propiedade do patrón, que era quen negociaba o prezo da pesca. Pero os fomentadores, nalgunhas ocasións, adiantaban o diñeiro para a compra do aparello. Os mariñeiros íanlles descontando eses cartos da captura que realizaban. No momento do préstamo xa quedaba fixado o que lle ían pagar polas sardiñas. De feito, o sistema empresarial dos fomentadores fai que os pescadores dependan cada vez máis dos empresarios. Os cataláns introduciron o salario como forma de remuneración do traballo mariñeiro. Pero este sistema levaba aparellada unha perversión empresarial. O salario foi sustituído moitas veces por obrigas de pagamento que podían ser trocadas nas propias tendas de coloniais que os empresarios tiñan nos portos galegos. Os mariñeiros tiñan que mercar nas tendas dos cataláns, o único lugar onde eran válidos aqueles cheques ao portador. Xa vimos que dende os séculos finais da Idade Media os mariñeiros se agrupaban en gremios e que a pesca se realizaba de xeito colectivo, e que ese xeito de traballar se foi abandonando para pasar paulatinamente a pescar dun xeito máis familiar desde embarcacións pequenas. Modelo que rematou coa chegada dos fomentadores cataláns que introduciron novas formas no proceso industrial de salga. A importancia da inmigración catalá a Galicia por motivacións pesqueiras durante os anos que van desde 1750 ata 1820 reflíctese nos 15.000 cataláns que se trasladaron a Galicia e que converteron a salga na primeira industria pesqueira das costas galegas. Significaron a fin a penetración do modo de produción capitalista na actividade pesqueira, o que tamén provocou cambios na forma de traballo tradicional. O impacto da chegada dos fomentadores cataláns é semellante ao que está a pasar hoxe na industria do leite, coa chegada das grandes multinacionais leiteiras que se están a asentar no noso país. Os seus intereses non teñen por que coincidir cos dos produtores do leite, nin cos de Galicia. Este é o Museo do Mar de Bueu, situado na antiga fábrica de Masó. Masó, Barreras, Colomer, Ferrer son só algúns dos exemplos de apelidos cataláns que xa forman parte da onomástica galega e que tiveron moita importancia na nosa historia. Estamos na Casa de Aldán, un establecemento de turismo rural situado nun antigo almacén de salga. Ata a aparición do envase en lata, a salga foi o xeito de conservar o peixe, como xa vimos na última historia. E, aínda que pareza incrible, pódese dicir que o pai da conserva foi Napoleón Bonaparte. Algo que sempre lle teremos que agradecer. O emperador francés estaba en plena política de conquista e os seus exércitos tiñan necesidade de alimentos que non se alterasen durante as longas campañas bélicas. Para iso, estableceu un premio de 12.000 francos para quen encontrase un procedimento de conservación de alimentos. Así naceu a conserva. Ao principio, os envases eran de cristal, e despois chegaría o tempo do envase en lata, que é o que predomina hoxe. Tanto na industria conserveira como nas súas derivadas, incluída a fabricación de latas, o traballo da muller foi moi importante e aínda segue sendo. Tras varios intentos pioneiros, no ano 1861, o empresario fillo de cataláns Víctor Corbera Puig monta en Chapela unha fábrica que importa o sistema francés de conserva, que se chama estilo Nantes, pola técnica de envasado e a maquinaria que era importada da Bretaña francesa. O esgotamento dos caladoiros de sardiña bretóns propiciou un desprazamento do tecido empresarial conserveiro cara ás costas de Galicia, onde había uns caladoiros sardiñeiros abundantes. Acabamos de ver como de novo a abundancia de peixe nas nosas costas supuxo unha nova revolución no sector pesqueiro. Estamos no hoxe céntrico Paseo do Areal, na cidade de Vigo. «125 anos atrás, este lugar estaba situado a carón do mar e era coñecido como o barrio dos cataláns, xa que aquí estaban situadas as conserveiras a finais do século XIX. Seguindo a bella tradición dos industriais da salga, os conserveiros construían a súa vivenda na mesma planta de procesado. Tal foi a importancia dos conserveiros na historia de Vigo que aínda hoxe podemos descubrir a súa pegada.
Este é o edificio Curbera, máis coñecido na historia do urbanismo vigués como Rañaceos. Foi mandado construir no ano 1939 pola familia Curbera, cando as estirpes conserveiras tiñan unha gran influencia, e non só económica, na cidade de Vigo. Seguindo un modelo de construcción moi de moda nas cidades americanas, as primeiras plantas empregábanse para oficinas, e os andares superiores estaban adicados á vivenda. Na nosa seguinte historia, imos ver como se creou un gran imperio conserveiro.